Por vir, o que queríamos era dar conta de algo que xa temos feito noutras ocasións, que é a situación crónica da atención ás persoas maiores no noso país, e fronte á propaganda da Xunta, pois sabemos que non somos o mellor lugar para envellecer, senón que somos unha das comunidades autónomas do Estado nas que as persoas maiores están peor tratadas. E isto dicímolo porque se combinan varios factores. Un primeiro é as baixas pensións. O 62% están no limiar da pobreza. E tendo en conta que 30% dos fogares galegos dependen de prestacións deste tipo, pois dámonos conta da dimensión do problema, que non ten que ver só coas persoas maiores, senón con toda a cidadanía. Pero, en segundo lugar, o que vimos denunciar hoxe é pola falta real de desenvolvemento das prestacións da chamada Lei de Dependencia. Día tras día, ao grupo nos chegan queixas constantes, chamadas de socorro de persoas, soen ser mulleres, que nos din que ou ben tardan moitísimo para conceder unha prestación no caso de residencias, de prazas en residencias para persoas maiores, uns 2 anos de media se tarda, salvo nos casos de emerxencia social, sobre a falta de prazas en residencias públicas, e aquí pois queremos denunciar unha vez máis que o 33% das prazas galegas son públicas, só o 33% é a taxa máis baixa de todo o Estado, do excesivo prezo das residencias privadas, tendo en conta esta media de pensións de 833,31 euros, que é a segunda pensión máis baixa do Estado, ou da imposibilidade de conciliar e da falta de prazas de respiro familiar, e tamén unha queixa constante. Asegurámosvos que son chamadas de socorro, sobre todo de mulleres, fronte a esa propaganda da Xunta que dixo que ia ter toda persoa que precisara unha praza en residencia, que a ia ter, ou que ia ter unha axuda para residencias privadas. Non é certo. Sigue habendo moita xente á espera de que a súa persoa maior pois entre nunha residencia. Son chamadas de socorro, e está tamén os datos evidenciando que aumentou o número de persoas, sobre todo mulleres, que tiveron que reducir a súa xornada laboral ou que mesmo pois xa non están no mercado laboral por coidar a persoas maiores ou dependentes. E todo isto pasa nun país no que evidentemente hai unha alta taxa de poboación de maiores de 65 anos e que a tendencia é a continuar. E se non facemos algo, pois ímonos topar pois dentro duns anos cunha situación aínda máis grave na atención á dependencia. A falta de prazas obriga, por suposto, a desplazamentos lonxe do entorno das persoas maiores, sobre todo nos casos de emerxencia social, casos de persoas que literalmente choran porque lles teñen que conceder unha praza na outra punta do país. Isto non é de recibo, esta non é unha atención á terceira idade. Esa necesidade acuciante de prazas, a falta de prazas públicas, o que fomenta un negocio privado e a elevación de prezos, xa o dicíamos, para esas pensións máis baixas. E a Xunta, en lugar de apostar por prazas públicas, en lugar de apostar tamén por un modelo que fomente a atención e a permanencia no domicilio, que realmente fomente a xeración de empregos de calidade no sector dos coidados, o que fai é fomentar este negocio privado. E, ademais, tanto a falta de inspección, que está isto constatado polo Consello de Contas, a Xunta ten o mesmo nivel de inspección que hai 20 anos, con moitas máis prazas de residencias que inspeccionar, non fai máis que ter nun limbo toda esa atención sociosanitaria, e non hai inspección suficiente, e nos entendemos que fai falta unha maior regulación, porque está demostrado que as persoas en residencias teñen peor saúde e que nos centros de atención directa non hai persoal suficiente. E isto agrávase co feito de que nas residencias de maiores se teñan tamén trasladado persoas con trastornos mentais, persoas dependentes de menor idade que non están nun entorno axeitado, e que agrava os problemas tanto de falta de persoal, porque non se dota de persoal suficiente, como de convivencia no propio centro. Hai que ter en conta tamén que a poboación en residencias hai unha maior proporción de mulleres entre a poboación en residencias, serían 2,18 por cada home, non? Isto a nivel de Estado, pero poderíamos dicir que un 80% son mulleres e cunha media de idade máis avanzada. Isto tamén xera problemas incluso de machismo, de non atención a situacións de violencia machista, mesmo con residencia de maltratador e agredida na mesma residencia, tense dado algún caso neste sentido, e faltan protocolos tamén de atención a esas necesidades específicas da poboación feminina, que é superior en residencias. O 40% teñen grave dependencia. Un dato
que o 90% usa pañal, estamos falando dunha situación sociosanitaria que se agrava polo feito de falta de persoal, porque canto menos persoal haxa, menos atención se pode dar a esas persoas e máis problemas hai, por exemplo, de determinadas patoloxías que se agravan ou que non poden recuperarse. Por iso nos demandamos unha atención médico-sanitaria máis regulada e maiores inspeccións e tamén, por suposto, unha elevación das rateos de persoal. Logo, tamén atopamos moitas queixas de familiares pola nutrición nestas residencias, sobre todo nas privadas. Son queixas recurrentes que nos chegan e unha das liñas de traballo de En Marea neste sentido vai ser a aumentar as visitas sistemáticas a centros de maiores, é algo que sempre temos realizado, pero imos impulsar unha campaña de petición de visitas sistemáticas tanto a centros públicos como privados. Imos facer iniciativas para regular máis o eido sociosanitario e deter a súa privatización. Un dato: o sector das residencias facturou 2.400 millóns de euros no 2016. Continuamente, ano a ano, eleva a súa facturación. E é que as grandes empresas do sector concentran o 25% da facturación global. Estáse producindo, digamos, unha burbulla, unha apetencia polos grandes fondos de inversión por ese sector sociosanitario. E se as xuntas e as administracións públicas non entenden que este é un sector fundamental que non debe ser deixado ás mans deste negocio privado, pois teremos aínda un agravamento destas situacións. Polo tanto, propoñemos unha maior regulación e unha maior, por suposto, investimento público. A presenza de educación social nos centros é algo moi importante que é o reforzo da atención primaria para atención digna a pacientes inmovilizados nas casas, un reforzo de hospitalización a domicilio pero con medios, unha maior prevención dende a atención primaria, que unha maior relación entre a atención primaria e servizos sociais comunitarios pode facer ese obxectivo de maior permanencia das persoas maiores no domicilio. Por suposto, tamén un aumento da profesionalización das persoas coidadoras. Estamos asistindo a un aumento de mulleres que teñen que coidar a persoas maiores e dependentes sen cotizar a Seguridade Social. Aí está tamén a medida do Partido Popular de retirar, está tamén detrás deste feito de ter retirado a cotización ás coidadoras non profesionais, é algo que reclamamos que hai que recuperar e, polo tanto, temos un reto que combina varias dimensións. O reto do envellecemento, pero tamén o reto de non cargar nas espaldas das mulleres todo este aumento de necesidades que non son prestadas pola Administración. Nos entendemos que é un reto que camiña conxunto e que se xeramos emprego digno no sector sociosanitario tamén xeraremos un maior benestar da nosa poboación maior e tamén deteremos seguramente o avance tan acusado do envellecemento e por iso queríamos presentar este plan e tamén animar a toda a cidadanía que continuamente día tras día nos envía chamadas de socorro por esa non poder trasladar a súa persoa maior que precisa unha residencia, que nos sigan trasladando todas estas informacións porque imos acompañalas e imos impulsar, porque creemos que está sendo así na sociedade, imos acompañar esa rebelión cívica contra as políticas da Xunta que non desenvolven a Lei de Autonomía Persoal. Fronte á súa propaganda, a conselleira vai comparecer no vindeiro pleno, fronte á propaganda de que todo o mundo ia ter praza en residencia pública, pois a cidadanía di basta xa e non pensa e non cree máis as súas mentiras. En Marea, pois este ano vai se ocupar de todas estas cuestións. Bueno, eu quería aproveitar a publicación do plan de mellora da atención primaria ou o plan de mellora da atención primaria da Consellería de Sanidade. Quería reivindicar non só o meu papel de diputada hoxe, senón sobre todo de médica de familia. Hasta hai 5 meses estaba pasando consulta pois cun cupo que sobrepasaba en 400 pacientes as recomendacións internacionais e formo parte de distintas movilizacións, entón, bueno, pois reivindico o meu doble papel, non? En primeiro lugar, gustaríame falar de que Marea quere sinalar que defende a atención primaria como un nivel asistencial máis eficiente, máis resolutivo, máis accesible, máis achegado ás persoas e máis presente no rural, no noso rural galego, que está especialmente envellecido, especialmente deteriorado e aí sí que resulta especialmente necesaria a accesibilidade de algún sistema sanitario, non?
Queremos denunciar a desatención e o desleixo pola atención primaria da Administración Sanitaria nos últimos anos. Eu mesma fun testemunha, non? O orzamento que está establecido como desexable para a atención primaria por todos os organismos internacionais sitúase en torno a un 25% do orzamento sanitario nun país, non? En Galicia estamos manexando un orzamento de 12,6% e hai algún área especialmente carenciada como é a de Vigo, que manexa pouco máis dun 11%. Por que motivo? Pois porque todos eses cartos que deberían ser destinados á sanidade pública e especialmente destinados a unha cobertura digna da atención primaria están sendo desviados á financiación de infraestructuras hospitalarias nas que parte deses cartos van a petos privados, non? Estamos denunciando, por tanto, a súa privatización. Ben, entendemos que a única aposta verosímil pola atención primaria é unha dotación orzamentaria digna e suficiente para poder manter unha calidade asistencial. Non constatamos en ningún momento esa vontade de dotación orzamentaria digna no plan anunciado pola Consellería. Queremos, por outra parte, visibilizar o noso apoio ás grandes movilizacións profesionais. Neste momento está unha plataforma de médicas precarias denunciando o seu contrato que eles denominan como contrato lixo, que a Consellería vende como un contrato de afianzamento profesional, non? E de dignificación, elas non o comparten. Queremos poñernos tamén ao lado das profesionais dos PACs en pé de guerra, vale? Que maioritariamente votaron recentemente a súa non aceptación da proposta do Sergas, e queremos tamén situarnos ao lado das profesionais de atención primaria que se están organizando e están defendendo a súa dignidade profesional. Non están defendendo aumentos de salario, non están defendendo máis vacacións, senón que están para nós exercendo a súa responsabilidade, comprometéndose coa dignificación da asistencia. Ben, que nos parece o plan? Pois parécenos que, en primeiro lugar, parécenos que hai un intento de desmovilización profesional. O Sergas convocou con certa premura unha serie de grupos profesionais que non foron seleccionados nin foron representativos dos colectivos profesionais. Pecharon este plan con gran premura e parécenos absolutamente inconcreto e absolutamente superficial. E parécenos que traduce, ademais, un mero interese cosmético por falar do reforzamento da atención primaria. Denunciamos tamén que desde hai moito tempo existe unha desestruturación do sistema sanitario público no que nós sí creemos, non? Están habilitando áreas de negocio, con privatizacións, con concertos, pero tamén sabemos que a atención primaria é aquela na que hai menos capacidade, hai menos oportunidade para facer negocio. Por iso non hai unha grande aposta pola atención primaria. Ben, queremos incidir unha vez máis en que o plan se limita a unha mera expresión de vontades. É clamorosa a concreción de melloras que dignifiquen non só a prestación asistencial, senón tamén as condicións laborais dos colectivos movilizados. Ningunha soa mención ao aumento de número de profesionais necesarios para dignificar a atención primaria. Tamén botamos en falta a presencia de determinados colectivos profesionais. Falábamos aí un par de días, por exemplo, co colectivo de matronas, que consideramos que son unhas profesionais idóneas e necesarias para dignificar a atención á saúde das mulleres, pois tiveron que facerse ver porque non contaran con elas inicialmente, non? Hoxe, por exemplo, asistimos na prensa a algún titular que nos parece lamentable, como sinalar que se vai dotar especialmente de personal de enfermería como se foran profesionais subsidiarias ou auxiliares do traballo dos médicos e das médicas. Entendemos que son profesionais vitais e necesarias para manexar a cronicidade e os cuidados e que en ningún momento o seu papel debe ser relegado a auxiliares dos médicos e das médicas, non? Entón, simplemente, eso, resaltar estas medidas cosméticas, resaltar o noso apoio aos profesionais, resaltar a nosa aposta por unha atención primaria digna e ben dotada de recursos orzamentarios e persoais, e todo isto enmarcado nunha defensa da sanidade pública, universal, equitativa e de calidade. Nos pensamos que é un mero interese de desmobilizar. Non hai ningún compromiso que non leve asociado un orzamento. E estamos moi lonxe das recomendacións internacionais. Se a Organización Mundial da Saúde establece que a atención primaria debe ter un orzamento do 25% do presuposto público para a sanidade e estamos nun 12,6%, non nos cola que aposten dignamente pola atención primaria,
cando nin sequera son capaces de establecer nun primeiro borrador unha achega, quero dicir, ninguna concreción aproximada. Nin sequera nos situamos no 14%, que quedaría moi lonxe dese 25%, non? Quero dicir, non nos cola.